Pero no fútbol é difícil innovar no asunto do insulto, é difícil, xa vos lo aviso. E houbo quen o intentou, eh? Eu teño un amigo, Evaristo Calvo, dos Mofa e Befa, que seguramente coñezades, unha persoa cultísima. E Evaristo, que non lle interesaba demasiado o fútbol como deporte, sí como espectáculo, ía ao campo do Compostela e intentaba innovar no xénero do insulto, non? Dicíalle o árbitro cousas como parcial. Cando Linier levantaba a bandeira, dicíalle voluble. Se algún xogador estaba tirado no chan, dicíalle hipocondríaco. E o público non entendía, entende? Sácalo do básico del cabrón, hijo de puta maricón, e non innovas, non? E mira que eu teño visto insultos nun campo de fútbol, eh? Na Lomba, en Vilagarcía, lembro un árbitro manco, pero el co cotelo se apañaba perfectamente, collía as tarxetas, collía todo, collía aquí, e tal. E de repente non sei que pita mal, que un da Renfe, un que era moi animal, foi, el estaba aí diante e díxolle: «Habíache faltar a cabeza!» E o árbitro mirou pa el como dicindo: «Joder, entende? Respeta mi discapacidad, entiende? Compañero, no». Claro. Non, hai mogollón, eh. Incluso, por exemplo, eu aí atrás pillei unha serie de maneiras, digamos, que intentan ser elegantes para dicir algo moi básico que é vou cajar, non? Que parece que voy a hacer de cuerpo, no no acaba de funcionar, no acaba de tirar. Entonces, aí aparecían cousas como, por exemplo, teño a Hamilton na pole. Vou botar un Obama na Casa Blanca. Tamén é moi bo un que dicía como era tengo a Eto'o calentando la banda. O mítico cambio por Brasil, entra Kaká por Elano. De eso mi va, buah. Hai de todo. A mí gústame moito un que di: vou liberar a Willy. No, este é moi bo vou calcular o produto interior bruto. Este é boísimo. Voulle mandar un fax á competencia. Non? Vou facer o mismo que Nadal, romper o servicio. Vou liberar os reféns. Vou exteriorizar os meus pensamentos. Vou reiniciar Windows. Está moi ben este, vou expulsar ao ministro do Interior. No? No, no. É mellor este, voulle botar a Becrén ao caldo. Ah! No. Este é moi elegante. Mira, pa rapaza da segunda fila do móvil, que di simplemente: Roca fíxome unha perdida. Non? Vou botar un currículum, vou ver se é neno ou nena, vou compoñer reguetón. Eu metinlle: vou cazar un elefante a Botsuana, vou asinar unhas preferentes, veño agora, vou ter un detalle co da idea da cidade da cultura, vou facer o de Ana Botella en Buenos Aires, ou ao lado do que fixo a pintora co Ecce Homo, o meu non vai ser nada, entendes? O insulto no campo do fútbol, a ver, é o que é, entendes? O ano pasado eu fun ver o Celta contra o Barcelona e había un rapaz alí envenenadísimo, pero envenenado. O primeiro que pasaba levaba, non? E pasa Iniesta, Iniesta, joder, pobriño, que mal haría Iniesta en su vida, quitando el chalet del padre, ou comer helados, no. Más riquiño que Iniesta ya non se puede ser, si no ya eres el Dalai Lama, entiendes? Pois a Iniesta dicíalle: «¡Enfermo! ¡Vete a la playa!» Bueno, con Messi xa, o sea, bueno. A Messi, aparte do de Facenda, dicíalle: «¡Enano! ¡Hormonado! Messi, enano, tu hijo es de Cristiano. Messi, enano, tu hijo es de Cristiano. El hijo de Messi habla portugués. El hijo de Messi habla portugués». Y toda a grada, lo, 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 habla portugués. No, que a min paréceme tan mal, joder, porque o fillo de Messi é feo como o pai. É un cromiño do pai, joder, entendes? A Piqué, dicíalle, "Follaviejas!" Por Shakira, oiche. Folla viejas. Por Shakira. Quen lle dirá a Shakira morta de 3 días a medio estadio, entende? Cun pouco de limón alí na pedra, bueno, pasan pola pedra todos alí, entende? O insulto é un xénero que se renova con dificultade, non? Incluso na vida normal, joder, eu lembro na illa de Arousa hai un par de vrans, eu vivo na Arousa actualmente, nútrome da Arousa, é un sitio que adoro, non? Esa enerxía que les teñen alí, que vos vou dicir cando viñen en barco ás festas. <laughs> Son bailaríns, joder, gústalle bailar, alí bailan, bailan, mira, outra cousa non farán, pero bailar, ves as orquestas ás 7 da mañá dicindo tenemos que marchar, eh. Dicindo, veña, botádelle aí! Media illa alí bailando, joder, e salí as orquestas estas de espectáculo non gustan, gustan de bailar. Pero aínda así un ano levaron a Panorama, joder. E tiñades que ver alí o cantante da Panorama, alí, bueno. Venga, vámonos, Isla, venga. Vamos, vamos, Isla, vamos arriba. Venga. Mariquita el que no baile, dicía el. Que che daba gana de dicirlle, pois estate quieto xa, ti. Pa empezar, entendes? Terás fillos, pero filliño, eh? Barríchelo puente coas plumas, eh? Unha cousa non paraba quieto. Veña, dalle, vale, vamos, venga. Pla, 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 e voy e vuelvo. E venga mariquita el que no baile. E alí bailaba todo Cristo bendito, joder, entendes? Eu xa no descanso fun a por el e dixen, mira, ven aquí. Ti crees necesario botar mariquita el que no baile cada dúas cancións, joder? Hai un rapaz aí con síndrome de Down, coño. Mételle a un subnormal el que no baile también, joder. No discrimines, entiendes? No te olvides a las minorías, coño. Hai árabes vendiendo cosas, dile moro de mierda el que no baile, joder. Abre el espectro, coño. O juégate la vida, valiente, hai gitanos al fondo.